Hola, somos un equipo de sexto B y estamos aquí para presentaros a nuestro libro. Llámase Cartas Peligrosas, de Hudson Thompson. La colección de Barco de Vapor y editorial ESM. Hola, eu vou presentarvos o libro. Damián André que rescata o seu can Víctor e iso da noticia ao sair no periódico. Iso foi con unha nena chamada Francis e escríballe cartas. Eles dous non sabrán que son cartas peligrosas, porque... Eu vou presentar a Francis. Francis é unha admiradora de Damián que lle escribe cartas e que lle axuda a descubrir o carteiro que lle roubou. Eu vou presentar quen é Damián. Damián Drake é un neno rico que, despois de facerse amigo de Francis, convertese no objetivo do mano da súa amiga. Esperemos que vos guste o libro.